A semana pasada, quero recargar Xavier Fortes, presentador e director de La Noche en 24 horas. Poderemos escoitar o que ten que decir da nosa comarca, dos nosos viños, da nosa ADO, o sábado, día 1 ás 12:30, vale? En canto ao programa, xa desenvolvendo o programa da Feira do Viño, 21 adegas, máis ou menos como outros anos, na línea un pouco similar. No pasado creo que foron 20, este ano 21, sempre andamos aí, entre 19, 18, 22, bueno, aproximadamente, vale. Horarios de 12:30 a 2 pola mañá e de 8 a 12 polas tardes. Música, cultura, gastronomía e actividades para os máis cativos. Charangas, concertos o sábado pola noitiña, catas maridadas, show cookings. Virá o chef Xosé Manuel Mallón, que é o que dirixe o espacio gastronómico O Remollo de Ames. E tamén unha mención especial, ademais de a todas as actividades que nomeei, pois a segunda cata popular, que o ano pasado foi unha novidade, funcionou moi ben, e este ano xa decidimos separar a cata profesional, que a faremos con posterioridade á Feira do Viño, seguramente, bueno, en torno a finales de junio, principios de julio, todavía non temos decidido a data, e os premios que entregaremos na Feira do Viño serán exclusivamente os da cata popular. Ampliamos as plazas, ampliamos o número de inscripcións de viños por cada bodega para darlle maior énfasis á festa, o carácter popular que ten a Feira do Viño. Pola miña parte nada máis, teño a palabra ao alcalde Alfredo, moitísimas gracias. Bueno, pois eu pouco teño que decir, evidentemente, os actos tédelos aí, a feira está presentada, eu alégrome de que, efectivamente, como ben decía o presidente, o deseñador do cartel ten relación directa con, xa temos estado en máis actos nos que el é un defensor a ultranza destas terras e destes viños, e, por lo tanto, creo que foi un acerto encargarlle directamente o cartel, que ademais eu creo que merece, o sea, o éxito e o acerto de Seiquíes, no propio deseño do artista, non? Polo demais, pois nada, darles gracias unha vez máis ao Consello Regulador por celebrar esta feira Viloira, que creo que está estabilizada e que está, consolidada, diría eu, o recinto é excelente, espero que este ano, como sempre, con todos os actos que se fan ao aire libre, pois hai que cruzar os dedos e esperar que o tempo acompañe. Se nos ven un fin de semana, un domingo, como anterior, como de fai 2 días, pois evidentemente haberá que pechar os stands, non queda outra, non? Pero, en fin, eu creo que xa nos estropeou un pouquiño os mallos, polo tanto, a Feira do Viño creo que vamos a pasala con, ademais, polo medio, en Santa Rita, que sempre chove, por lo tanto, non vai a estar chovendo todo o mes de maio, non? En fin, desexar que, bueno, pues darlle as gracias tamén aos adegueiros, aos 21 adegueiros que van a ofrecernos os seus caldos, que sempre é importante, aínda que pareza pouco, pero que cada ano nos estabilicemos ou medremos, aínda que sexa unha adega sola, é importante, non? Porque seguro que os que veñen este año virán o ano que ven e probablemente se incorpore alguna adegueira ou alguna adega máis. Por lo tanto, esperar que a xente acuda como acudiu todos os años a Viloira para maior realce. Felicito-vos tamén polo pregoeiro, creo que unha persoa, tanto o ano pasado como este ano todavía aínda é máis popular, porque queiras que non, a televisión, lóxicamente, dá a coñecer máis a xente que a radio, non? E a prensa escrita, non? Creo que Fortes é un periodista excepcional e, por lo tanto, verlo polo barco vai a ser positivo, porque vamos a ter un periodista importante falando da comarca de Valdeorras, que ao final tamén eso importa, eso importa, non? Espero que algún día deixe que, eso xa o recordaremos no pregón, que cando empece o programa de 24 horas, que fale dos viños de Valdeorras, e que diga eso de que o Godello é de Valdeorras, eso xa o recordaremos ese día. E nada máis.